Unha chamada dun particular ao 112 alertando dun incendio nun camión estacionado no porto de Escarabote movilizou esta madrugada un amplo dispositivo de emerxencias. O lume orixinouse por causas polo de agora descoñecidas ao redor das 5 da mañá. A to lugar desplazáronse rapidamente efectivos do Parque Comarcal de Bombeiros de Boiro, apoiados pola Policía Local, Protección Civil e Garda Civil, que traballaron na extinción das lapas nun operativo que se prolongou durante varias horas. Afortunadamente, tan só houbo que lamentar danos materiais, posto que, dado a hora en que se produciu o suceso, non había ninguén no porto e tampouco se viron afectados outros vehículos. As lapas afectaron mayoritariamente a cabina do camión, que ardeu por completo, pero tamén a parte da carga. A Garda Civil abriu xa unha investigación para esclarecer a posible orixe do lume. Todo apunta a que puido ser intencionado.